Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información. Hoxe, luns, día 5 do mes de xaneiro de 2026, víspera de Reis. Hoxe lles falaremos precisamente da cabalgata de Reis Magos que terá lugar esta tarde. A cabalgata, se o tempo permite, percorrerá o concello. As súas majestades que xa están a piques de chegar. Logo terán un recibimento no Auditorio Municipal. Deso falaremos, como tamén da carreira San Silvestre que tivo lugar na xornada de onte con un récord de participación, diversión, bo ambiente, deporte e saúde. Eso na xornada de onte. Miraremos unha reportaxe. Falaremos tamén de que ao redor de 1.200 persoas están inscritas nas actividades culturais e deportivas que seguirán ata que remate a temporada. Lembramos tamén que o Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo para as persoas maiores. Falaremos da oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda, do servicio de terapia ocupacional e da ITV de turismos, que xa en 2 semanas se poderá pasar aquí en Cerceda. En canto aos deportes, apenas houbo competición, si houbo Copa da Coruña de fútbol, donde xa tan só nos queda o Queixas, o único representante que pasou a súa eliminatoria. En canto ao tempo, as previsións para mañán son de que aumentará algo a temperatura, pero tamén haberá máis posibilidade de precipitacións. Pois xa a piques de rematar o Nadal, quedamos pendentes do Día de Reis, que é mañán, día festivo, hoxe, noite máxica dos Reis Magos, e ademais está programada a cabalgata de Reis e a recepción dos Reis Magos con chocolatada incluída ao longo desta tarde. O horario da cabalgata, se o tempo, insistimos, permite que se poda realizar, se non hai unha chuvia importante, iniciarase ás 4 da tarde. Os que nos sigan no informativo do mediodía están a tempo, iniciarase ás 4 da tarde de diante do Concello. Irán facendo paradas en diferentes puntos acompañados por Protección Civil e tamén pola Policía. As paradas, a primeira será no Parque Infantil da Lousa. Despois de salir aquí ás 4, hai que ir calculando máis ou menos, os horarios serán aproximados sobre as 4:20 no Parque Infantil da Lousa. Logo irían ao Xalo, o antigo bar. Logo estarán no campo da festa de Meirama, en Campos de Alga, na Baixa, en campo da festa de Queixas, no cruce de Xesteda, no adro de Rodís, o carón da igrexa, no campo da feira da Silva, en San Vicenzo e tamén no campo da feira de Cerceda. Para aí, despois, facer un pequeno percorrido, a chegarse ata o Auditorio Municipal, onde terá lugar a recepción oficial das súas majestades os Reis Magos sobre as 7:30 da tarde. Haberá chocolate tamén para todos os que queiran quentarse, disfrutar, pasalo ben e tamén, pois en este caso, disfrutar dese chocolate. Todo elo previsto para esta tarde-noite. Máis temas. Onte tivo lugar a segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda, donde se batiu un récord de participación. Si ben só van 2 edicións, foron 100 persoas máis as que se achegaron ao campo da Feira de Cerceda e disfrutaron da carreira. Algúns sufriron máis, outros menos. Non era competitiva, a pesar delo, si houbo xente que saiu a competir e a intentar ganala, como tamén é normal. A segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda congregou a máis de 600 participantes, todo un récord, donde os gañadores e gañadoras locais foron Miguel Vázquez Grela, Fernando Casas Bello, Álvaro Fraga Viaño, Marta Buín, Lidia Raña, Carla Santos e, en xeral, os vencedores pois foron Marcos Naya e Berta Pan nesta segunda edición. Decir que na proba participaron, como decimos, máis de 600 persoas que non quixeron deixar escapar a oportunidade de darlle benvida ao ano cun ambiente deportivo e festivo. Lembramos que había 3 categorías: a proba absoluta,
4,7 kilómetros a partir de 15 anos, aínda que houve competidores con menos edade, e logo houve a proba máis pequeniña de 100 metros de nenos e nenas de 5 a 9 anos e outra de 800 metros nenos e nenas de 10 a 14 anos. Tamén houve recollida de alimentos non perecedouros para o Banco de Alimentos do Concello de Cerceda. Vamos a ver unha reportaxe onde falamos cos gañadores e tamén falou con nos o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Bueno, Marcos, contame un poquillo, ¿cómo foi a carreira? Bueno, pues muy sufrida, la verdad. Arrancamos muy fuerte como el año pasado y al llegar arriba a la curva vi que iba adelante, sentí que los demás iban un poco peor y decidí apretar. Y traía eso de que, a ver, no contaba con ganar hoy, lo primero, porque sabía que había más nivel. Venía Jaime, pues claro, sabía que no tenía difícil, la verdad. Y al llegar arriba dije, bueno, si cuando gira a la izquierda me encuentro bien, voy a apretar a tope. Aparte eso lo había dicho. Y así hice, llegué arriba, vi que iba adelante y dije, pues ya está, tengo que seguir con el plan. Apreté y vi que había hueco y dije, bueno, pues ahora tengo que aguantar como sea. Venía pasándolo muy mal, me imagino como casi todos. Y aguanté hasta el final, ya venía echándome el aliento en la nuca aquí el amigo y dije, bueno, como mínimo se lo voy a poner difícil hasta meta. Y ya cuando vi que coronaba ahí primero, dije, bueno, ya me gustó. Bueno, en todo caso, moi contento, supoño, por conseguir a segunda victoria nesta San Silvestre e un récord que lle metiche pues casi 45 segundos, casi nada. Sí, sobre todo contento por eso, ¿no? Por haber corrido 45 segundos más rápido que yo mismo el año pasado. O sea que eso es muy buen indicador y muy contento. Estamos aquí con Berta. Berta estuvo con abrigo posto hasta el último momento cargando calor, pero seguro que ahora xa non ten frío ni gota. Ni gota. A lo mellor para o frío es muy desacorte. Eso quita o frío a calquera. Contame, que tal? Como foi? A verdad que respetounos bastante o tempo. O sol fixo falta para mí. Bueno, circuito de sempre. Moi agradecido ao principio e ao final sorpresita, pero moi ben. Bueno, supoño que moi contenta pola victoria e por ese récord. Un minuto lle metiches o récord do ano pasado. Pois sí, a verdade é que non lo sabía ni contaba con él, pero bueno, contenta. Segundo ano que se fai a San Silvestre, segundo ano que temos unha mañá fresca, pero maravillosa para correr. Un éxito total, a meteoroloxía está acompañando e ademais hai máis xente que non se habituou, claro. Pero non é que haxa máis xente, que hai moitísima máis xente. Isto está clarísimo que foi unha gran idea. Falábamos ahora con Marcos que nos decía que sí, que efectivamente era unha grandísima idea e o apoio da xente eu creo que o respalda totalmente. Sí, a institución que hai de Ferrol a seguir patrocinando este evento. Está sempre no calendario, con moita xente do disfrute, xente dos terceras, por suposto, e tamén todas aquelas persoas que queren vir visitar. Bueno, perfecto, unha cousiña. Estamos falando de que tamén temos premio para o mellor disfraz, non? Estamos aquí vendo moita xente disfrazada, pero creo que ainda hai que animar un poquinho máis a xente a que se siga disfrazando. Que lles decimos? Bueno, pois, visto o tempo que lles queda, non sei, a raíz de poñer máis roupa é difícil que se disfrace máis. Por lo tanto, sacar roupa, únicamente. Vámonos a outro tema, cambiamos de tema para falar das actividades culturais e deportivas que organiza o Concello de Cerceda, porque son preto de 1.200 as persoas que están inscritas nas diferentes actividades culturais e deportivas e de envellecemento activo do Concello. O Concello de Cerceda sigue realizando o seu programa municipal de actividades culturais, deportivas e de envellecemento ao longo do que vai xa de media temporada, o que resta deste ano 2026 ata o mes de maio aproximadamente. En total son 1.187 as persoas inscritas, que supón tamén un novo fito na participación veciñal con máis xente que outros anos. A ampla oferta municipal, que incluye disciplinas deportivas como fútbol, ximnasia rítmica, patinaxe ou judo, e propostas de benestar como yoga, pilates, zumba ou actividades culturais e de envellecemento activo. En calquera caso, dende o Concello destacan que a elevada inscripción representa case unha cuarta parte da poboación censada no Concello, o que anima a seguir organizando este tipo de actividades culturais, deportivas e de envellecemento activo. Precisamente o Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo para este ano para os maiores de Cerceda.
continúa co seu programa de envellecemento, unha iniciativa que ten como objetivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Por eso se desenvolven actividades como talleres de memoria, xinaxia de mantemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros ou xa tradicionais sábados de baile, así como celebracións e datas especiais como Antroido, Nadal, diferentes excursións ou tamén a festa social da terceira edade. A finalidade principal é a de promover a saúde física e emocional das persoas maiores. Mais temas tamén nese mismo camiño, Cerceda colabora co Sergas a través de 2 programas de especial interese para a veciñanza, como é o programa de alumiños e o programa Xanela Aberta a Familia, que tamén, en este caso, se leva a cabo dende o pasado, aproximadamente dende o pasado mes de outubro. En este caso se leva a cabo para as persoas maiores, todos aqueles que queiran poden anotarse a estas actividades. Lembramos tamén a oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda. Insistimos nelo porque cada vez é máis necesario ter o rexistro a identificación clave para poder relacionarse electrónicamente coas diferentes administracións. A oficina de rexistro clave que ten o Concello emite estas credenciais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención desta identificación clave se realiza de xeito presencial no Concello de Cerceda. Alí, un empregado público se encargará de facer o trámite, que en este caso será, o trámite consistirá en que se verifique a identidade da persoa mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil onde lle chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave, insistimos, é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas. Si queren obtelo, teñen que achegarse a casa do Concello. Tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón, dende o pasado mes de outubro tamén, de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada en persoas maiores. O programa chámase Queremos Escoitarte. Está destinado, en principio, aos veciños maiores de 80 anos. E o Concello xa se puxo en contacto prácticamente con todos eles e tamén, se alguén quere, pode poñerse en contacto directamente co Concello solicitando este servicio Queremos Escoitarte. Ten que chamar o 981 68 60 68 ou achegándose polas mañanas á terceira planta da Casa do Concello. E se vostede está pendente de pasar a ITV do seu coche, do seu turismo, que sepa que o pode facer en Cerceda neste mes. A unidade móvil da empresa Supervisión e Control, que se encarga da ITV en Galicia, estará en Cerceda para pasar a ITV dos vehículos lixeiros. Estarán nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo. Van a estar o luns 19, martes 20 e mércores 21 deste mes de xaneiro. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80, 981 92 80 80 ou facelo a través da web, da súa página web www.citv.com. En canto aos deportes, houve parón ao longo de toda a época do Nadal, pero si se xogou esta pasada fin de semana a Copa da Coruña, na eliminatoria de 32 avos. Na Copa da Coruña, donde tiñamos 3 representantes, e xa só nos queda un, o Queixas. Queixas 3, Relámpago 1, foi o resultado de onte, con tantos de Gonzalo, Hugo e de Samuel. Xa o Queixas adiantaba no marcador por 3-0 e ao final foi superior e así se reflexou no marcador, aínda que o Relámpago na parte final conseguiu un tanto. Queixas pasou a seguinte eliminatoria, Queixas 3, Relámpago 1, tantos de Gonzalo, Hugo e de Samuel. Caíron pola mínima tanto Rodís como Atlético Cercedense. Rodís 2, Liceo Monelos 3, unha mágoa porque o Rodís adiantaba no marcador por 2-0 e na segunda parte da segunda mitade o equipo do Liceo Monelos dáballe a volta, incluso chegaba o tanto da victoria para os visitantes xa cando pasaban 3 minutos do desconto. Os tantos de Óscar e de Samuel para o Rodís non foron suficientes
nin para ir á tanda de penaltis, ao final quedaron eliminados. Sucedelle algo similar ao Atlético Cercedense, que perdeu 1-2 contra o Sporting Cambre. O Atlético Cercedense adiantábase no marcador por medio de Barreira, pero na segunda mitade o Sporting Cambre conseguía 2 tantos e se levaba a eliminatoria. En canto tempo para mañán, martes, día de Reis, día festivo, retírase lentamente o aire frío cara ao leste peninsular. Deste xeito, mañán teremos un día con ceo parcialmente nubrado. Pode haber unha chuvia intermitente no terzo norte pola mañán e a cota de neve rondará os 500 metros. Pola tarde seguirán dominando as nubes e con apertura de claros nas provincias de Lugo e de Ourense. Pola noite, para mañán agardamos a chegada dunha nova fronte con precipitacións polo oeste. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente e as máximas quedarán sin cambios. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable co paso das horas e convertíndose en ventos do sur xa ao final do día. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Nada máis, disfruten de a noite máxica de Reis Magos, mañán tamén, que teñan unha boa xornada e pasado mañán voltamos. Saúdos da radio de Marisol Rodríguez, da televisión de Manuel Iris, en a redacción en que nos falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.